Abriu a porta, agarroume do brazo e meteume dentro. Falaba a berros, pero reprimindo a voz como se quixese falar baixo. Non entendía por qué, vivía só, a quen estorbábamos. Joder, tía, por fin apareces. Onde te meteches? Dixo Salva alterado. Chameite 1000 veces. Roubaron o móvil, o bolso, todo. Contei a Salva o que vin. Teño que dicir que polo menos se lle quitou a cara de sospeita que tiña ao principio, pero a verdade é que se lle puxo cara de nai en día de resaca. Da filla, quero dicir. Non criu ni unha palabra do que lle contei, sobre todo o do helicóptero plegable. Aí non é que puxese os ollos como pratos, como no de antes. Aí tratou de aguantar a risa. Fixo un esforzo grande, pero non moi efectivo. Cando rematou de rir, mellor dito, cando logrou manter a risa máis ou menos a raia, pregunteille polas mesas e os maletíns. El miroume con sorpresa, non era o que necesitaba nese momento. Díxome que pensaba que se agachara eu, que me deixara a cargo delas e que cando volviu ao día seguinte non estaban, co que supuxo que eu me encargara do tema. E aínda que tratou de disimular, noteille que no fondo había un lixeiro recelo, como desconfianza, que casi chega a pensar que me fugara cos cartos. Tamén teño que dicir que lle notei algún remorso. Tamén me dixo que Sandra me vira marchar con Ramón e que cando Paco, Alicia e máis ela marcharan, ali xa non había nada, co que supuxeran que eu volvera para levar todo. Pero non estaban na fiestra, non viron nada. Non sei, non me dixeron nada. De todos os xeitos, Sandra non sabía que os cartos estaban ali debaixo. Ela pensaba que os sacáramos capolea. Vaya desastre, todo tiña lóxica e ao final a culpa era miña, non debera marchar. Todos cumpriran co seu cometido. Paco entretivera a Sandra, Ramón a min, e Salva xa se entretivera por si mesmo. Non pasa nada, dá igual, poidemos coller algúns maletíns, pero fomos demasiado avarentos, dixo Salva sen enfado. Preparou café e puxémonos a razoar e a facer a conta da leiteira, e acabamos ríndonos. Ben pensamos en pasar de todo, tomárannos o pelo, fixéramos todo o traballo e volvemos pringar. E facendo razoamentos deste tipo, puxésenos a mala leche e arrancamos. Non tiñamos moi claro que facer. A última pista que tiñamos era o baile con Ramón, así que fomos falar con el. Salva abriu o portal cunha chave mestra que tiña. Dicía que se chamábamos ao timbre non nos ia abrir. Eu esperaba que non marcharan xa para o Caribe, que era xusto o que deberamos facer nós. Andrés tiña cara de mal despertar. Viña en calzoncillos e apoiouse no quicio da porta como o home seductor que era, todo natural, atrancando na porta. Queremos falar con Ramón, dixen. Moi ben, dixo el. Díxonos que nin era a súa secretaria, nin a súa nai para que lle fósemos pedir permiso. Ramón había os días que collera unha habitación no Hotel Áncora, que precisaría intimidade. E Paco? Paco está dormindo, se non o despertastes, claro, dixo el cortante. Mentres el falaba, eu escoitaba ruídos dentro e facía esforzos por ver entre os ocos que deixaba. Non vin máis que unhas pernas de muller que saían ao corredor e se volvía a meter dentro de súpeto. Mirei a Salva e díxenlle que marchábamos. Aínda que a curiosidade me poidese, tampouco era para tanto que preferise saber quen era a dona das pernas antes que onde meter os cartos o desgraciado de Ramón. Fomos ao Hotel Áncora. Non nos deixaron entrar, non podían molestar os clientes. Non foi tempo perdido, polo menos sabíamos que aínda era cliente do hotel, que aínda estaba ali. Cousa que me comezou a preocupar, porque se non marchara non foi el quen levou os cartos. Daquela o da habitación do hotel si que era para o da intimidade, polo que estaba con outra, manda carallo co tío. Como non tiñamos nada que facer ali e Salva xa se desvelara, deixouse convencer para ir a Oza, onde lle dixera que vira o helicóptero plegable. Aceitou, pero non porque me crese, senón porque de camiño partíase a miña conta, e porque tiña curiosidade en escoitar de novo a historia. O que non esperaba era que cando chegáramos vise a luz azul que eu lle describira, que se vía saindo a auga, e ese ruido ensordecedor que era bastante máis forte do que eu lembraba e que daba voltas sobre as nosas cabezas. Sentamos no banco. Salva sentou porque estaba alucinado e non se tiña de pé. Había uns 4 helicópteros dando voltas e non parecía molestarlles a nosa presencia. Non parecían facer nada útil, non levaban carga nin saían da entrada do antigo porto, polo que non debían estar facendo nada importante. Salva experimentou a sensación de empotrarse no respaldo do banco que eu experimentara unhas horas antes. O foco viña cara a nós ata cegarnos. Apagouse de súpeto e a luz azul deixounos ver como se plegaba o helicóptero. Salva tiña os ollos fora do sitio e eu escoitei unha voz. Non pensarías que che ia deixar quedar con todo. Era Ramón. Era o que me dixera o día que bailamos xusto antes de pechar os ollos. De súpeto lembreino.